Punto 1. Aprobación da acta da sesión extraordinaria do 23/12/2019. Alguna cousa? Apróbase por unanimidade. Seguro. Punto número 2. Proposta de resolución. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a creación do programa Morales Coita. Bueno, presentamos esta moción no mes de xaneiro, despois de comprobar que había máis de 1000 veciños maiores de 5 anos, o 25% total da poboación do Concello, e, bueno, todos recoñeceremos que é unha cifra amplísima. E nós, bueno, pensamos nunha iniciativa que chamamos Morales Coita, que é unha iniciativa que complementa, evidentemente, os outros servizos que xa hai no Concello, que xa estamos facendo no Concello. Esta iniciativa que propoñemos hoxe, que se toma en consideración, é unha iniciativa que pretende estar centrada no seguimento e no acompañamento das persoas maiores que poden vivir e que vivan sós no noso Concello. Tendo en conta o que comentaba antes, que máis de 1000 veciños son maiores de 65 anos, pois, evidentemente, seguramente a cifra de persoas que viven sós non é unha cifra residual. Nos pretendemos con esta iniciativa encher un baleiro, como dicimos na moción, aquelas casas nas que detecten os servizos sociais a necesidade de acompañar, de preguntarnos, de estar en contacto con esas persoas e de así intentar un poquinho prevenir situacións de illamento, de risco e, sobre todo, o que comentaba antes, acompañar a esas persoas. Nos na moción, xa comentamos un poquinho a nosa idea do desenvolvemento do programa. A intención, lógicamente, é que o Concello destine recursos a ese respecto, que sexa, lógicamente, gratuito e que sexa destinado a oficio a persoas de maiores de 65 anos, podendo, lógicamente, tamén estar destinado a persoas de 60 anos que consideren que os servizos técnicos do Concello consideren oportuno. Eu sigo un poquinho por resumir a moción, que queremos que este pleno tome a consideración hoxe. Ben, como xa falabas na túa intervención, hai unha serie xa de programas en marcha destinados a esta aprobación, a aprobación de veciños maiores de 65 anos no noso Concello, e aparte hai outros programas que, aparte de estar xestionando, xa están en marcha tamén, e o que non compartimos desta moción é que esa atención sea telefónica. Desde que estamos no goberno, o trato de personal e personalizado con cada un dos veciños do noso Concello, non queremos esa xestión da chamada telefónica e preguntar por teléfono como estamos, e, polo tanto, nós temos unha serie de programas en marcha xa, como podemos mirar a dependencia, a ciudadano fogar e a teleasistencia dentro dos servicios sociais, veciños que xa son usuarios, outros veciños que son usuarios do servicio de psicología e de a parte jurídica do noso Concello. Temos un convenio coa Fundación Amigos de Galicia, onde unha serie de profesionais están traballando cos servicios sociais na visita a estas persoas maiores aos seus domicilios, personas e colectivos que se está xestionando dentro dos servicios sociais, que teñen un asistente social en colaboración con outro tipo de voluntariado, que visitan os seus domicilios, que, axudar a facer calquera xestión, ou a compañía, ou indicarle calquer outro tipo de dudas que eles poidan ter, ou simplemente ese acompañamento que moitas veces se necesita. O igual tamén o programa Círculo, que xa leva en marcha 2 anos no noso Concello, e estas persoas que forman parte dese programa do Círculo
pois tamén visitan este ano, no programa deste ano, son personas que van a visitar esos domicilios e que van a acompañar a esa ocupación do noso Concello de Moraña, aparte de outras iniciativas que podemos ter en marcha ao longo deste ano. Por lo tanto, non vamos a votar en contra, porque para nós é primordial que ese contacto sea personalizado directo e non sea a través de unha chamada telefónica, e aparte, pues, bueno, o que estábamos renombrando ahora de todos os servicios pues, que temos en marcha a estes colectivos e que seguiremos traballando ao longo deste ano seguramente en algún deles. Ben, non sei se a ese respecto, como comenta vostede, bueno, son programas xenéricos, evidentemente xa dixemos e puxemos na moción que este programa complementaba outros xa existentes no Concello e, lógicamente, desde o Bloque Nacionalista Galego traemos sempre mocións aquí e poden ser melloradas, evidentemente. Non teremos bloque monolítico, non teremos pedras, teremos cousas que poden ser melloradas pola moción. Se o servizo, se considera pleno que o servizo de axuda de telefonía sería pouco, sería pequeno, sería insuficiente, evidentemente nos apoyaríamos cambiar o desenvolvemento da moción e aumentarlo, mellorarlo, por suposto. Evidentemente, se presentamos a moción é para que o programa se leve a cabo. Eu, ao respecto, evidentemente, repito que xa reiteramos que é un servizo complementario, nós non temos claro por que o voto en contra, non? É un servizo máis de axuda, pero polo que me comentou agora, o resto dos servizos de atención que hai, non temos claro se están detectados todos os casos de persoas maiores de 60 anos que vivan só no Concello, non temos claro que ese servizo sexa exactamente o que nos proponemos aquí e, por tanto, nós, dentro da NEGA, solicitamos que se lle dé unha volta a ese voto en contra, porque realmente pensamos que esta moción e esta iniciativa ten cabida, se non é de xeito inmediato, evidentemente modificando e mellorando os aspectos que aquí queramos no futuro, pois pedimoslle ao Grupo Municipal do Partido Popular de novo que veña en consideración e que podamos chegar a un acordo ese respecto, nesta moción. Si o vosso plantexamento se pode ampliar a toda esta moción, se estamos falando de cousas moi distintas, e mellor estamos falando dos programas que se están levando a cabo desde o Goberno do Concello de Moraña, non? Por lo tanto, pois, a nosa xestión, o noso traballo, os nosos programas dista moito desto que está aquí recollido nesta moción e, por lo tanto, por eso non podemos apoiar. Vostede di que se isto se pode ampliar, se pode dar unha volta, xa é outro tipo de moción, outro tipo de servicios e que englobe a todo o que se está facendo desde o Goberno e a moitas outras cousas máis que se poidan facer. Pero, bueno, simplemente con esta aportación non estamos de acordo porque creemos no proxecto de traballo que se está facendo desde o Concello. Unha pregunta moi clara. Hai un servizo, están todas as persoas maiores de 60 anos que viven soas ou que teñan estes problemas que nos comentamos aquí na moción, están atendidas todas de xeito personalizado? Lle digo que os programas que temos no Concello de Moraña, esos son datos confidenciais dos servicios do Concello e todos os programas que temos no Concello de Moraña son para todos os vecinos que necesitan o Concello de Moraña, non se explica ningún. Eso responde perfectamente. O que vostede non lle gusta mellor é a resposta que eu estou dando, pero estou dando unha resposta a que os servicios que hai dentro do Concello de Moraña son para todos os vecinos de Moraña sin excluir a ninguén que cumple as condicións dos programas todos estipulados. Por lo tanto, repito a pregunta. Están todos. Señora Alcalde, repito a pregunta. Todas as persoas maiores de 60 anos que viven sós, que están nesta situación de risco, de illamento, están atendidas? Eu lle respondo á pregunta. Os programas que temos dentro do Concello de Moraña para este colectivo e para esta población son para todos os vecinos de Moraña. Para todos, sin exclusión de ningún. Esa é a resposta que eu lle dou á súa pregunta. Por suposto, non podéis de outra maneira. Vou fazer a pregunta 20 veces en toda a noite, pero non me respondo a pregunta, nada máis. No, a pregunta é moi fácil. A resposta é para todos os veciños de Moraña. Evidentemente, só faltaría que dar a un veciño do servicio, e por lo tanto, se non, pásese polo servicio e lle darán a información que lle queda conveniente.
Vale, entón non me responde. A que lle podamos dar. A que lle podamos dar. Non me respostou a pregunta, respostoume a unha obviedade. Non son obviedades. Só faltaría que o Concello de Morán echara alguén fora. Vostede non lle gusta que eu responde, pero non me gusta, igual me gusta vostede o que eu pregunto. No, sí, perfectamente, por eso estou contestando. Vale. Non se diría que non se contestaba. Vale. E xa está. Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Non se aprobamos. Propuesta de resolución, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a perda de habitantes do Concello de Maraña. Ben, non sei, non vou defender. Esta é unha primeira moción que presentamos a este respecto do Grupo Municipal do BNG, se presentamos outra moción, perdón. Presentamos outra moción hai 2 ou 3 anos atrás e volvemos a presentar unha moción semellante porque realmente os datos, e aí deixamos a todos os concelleiros un gráfico, os datos son os que son, din que Moraña no ano 2010 estaban censadas 4.450 persoas e o 1 de xaneiro de 2019 pues, están censadas 4.200. Nós, como reconhecemos na moción, non imos a caer na simpleza de dicir que isto só é culpa do goberno popular, porque temos claro que son varios aspectos que afectan a esta situación. Evidentemente non caímos nesa simpleza e tampouco caímos noutras, de cando o paro baixa en Moraña, iso é gracias a nós, pero se Moraña perde habitantes, pues nós non temos absolutamente nada que ver. Os datos non enganan, e temos a cifra máis baixa de habitantes de hai 100 anos, según podemos comprobar. E nós, ese respecto, pues traemos aquí ao pleno, digamos que 2 propostas, se pode permitirme, unha máis a curto prazo e unha máis a medio prazo. Como tedes nos acordos da moción, tenemos unha a curto prazo que está o goberno municipal que pode iniciar unha campaña de empadronamento, unha campaña positiva, unha campaña de, digamos, de vender un poquinho pois que está censado en Moraña e vivir en Moraña pois é algo positivo e acentuando os beneficios que se pode ter sendo veciño de Moraña, non? E depois tamén traemos unha proposta máis a medio prazo, porque nos entendemos que a cuestión da demografía pois, é unha cuestión que en todo o país se está tratando e é un problema, digamos, global. Nos o que traemos aquí, traemos solicitar a creación de unha mesa de diálogo e traballo entre todas as organizacións políticas, posto aberto tamén o tecido social do Concello, que se reúna de xeito periódico e que poida, pois, un poquinho abordar as causas e buscar un poquinho as alternativas ao por que estamos perdendo tantísima poboación en marchas tan forzadas, non? Nos a este respecto, e vendo o resultado da moción anterior, pois apelamos tamén un poquinho ao que dicimos na moción, non? Esta é unha moción constructiva na que nos votamos, ponemos a nosa man e votamos poñemos todo o que temos a disposición para botar a man e para que este censo non siga caendo, non? Eu espero que aí desde o grupo de goberno pois se nos teña en consideración esta moción, non? Bueno, pois este é un tema a debatir, unha problemática de nivel global, non só do Concello de Moraña, así que o manifestaba, tamén decía que non manca a simpleza de que se esa culpa ao Partido Popular, pero sin embargo na moción sí que aparece, non? Porque teniendo o mandato do Partido Popular se produce desde o ano 2011 unha baixada de población, cando curiosamente a baixada de población máis grande que hubo neste Concello foi no ano 2012, que non gobernaba o Partido Popular, non? Por lo tanto, me parece pouco serio esta exposición de motivos e creo que, bueno, desde o goberno se fixeron, pois, se tomaron xa medidas para fixar población, non? Somos concellos que temos unha serie de programas que non teñen outros concellos tamén, que favorecen a implementación de veciños no noso territorio. Temos ahora mismo recentemente a necesidade dunha ampliación da escola infantil, temos bibliotecas, temos plan madrugas, temos actividades que priorizamos para os veciños de Moraña. Hai algunhas actividades este ano precisamente que viñeron veciños de fora de outros concellos e se quedaron fora porque se prioriza para os veciños de Moraña, tal como os proxectos tamén aí
para la redundancia, na exposición de motivos. Temos os impostos máis baixos de toda Galicia, a presión fiscal máis baixa de toda Galicia. Creo que son medidas que favorecen que hasta que poden traer a poboación a un concello, ¿no? É certo que o problema está aquí, está en todo o noso país e está en todo o mundo. Ao caso particular do Concello de Moraña, xa levamos tempo traballando nestes datos e a problemática que detectamos desde fai uns anos para cá, pois é o problema non da xente que se vai de Moraña, senón o problema é a baixa natalidade que temos, vale? Que se a xente se fora, pois tamén era bastante preocupante, porque na vosa exposición tamén decides que a xente se vai de Moraña ou que se facilita a xente irse de Moraña. Por lo tanto, a problemática de Moraña non é esa, a problemática de Moraña, como en todo o noso país, é a baixa natalidade que hai, e contra eso, pois, eu non me conformo cos datos que temos, evidentemente, non son bons datos, e seguiremos loitando por traer máis poboación ao noso concello. Por lo tanto, no tema da campaña de empadronamento, pois tuvemos unha oportunidade no ano, creo que foi 2013-2014, onde se fixo un censo todo de saneamento e agua municipal, onde xa se detectaron que prácticamente a poboación que vive en Moraña está censada en Moraña, non? E, por lo tanto, pois, bueno, eu benvidas sean todas as propostas e todas as alternativas e posibles solucións a este aumento de población de Moraña por calquera dos grupos que forman a corporación municipal, pero, bueno, coa exposición de motivos non estamos de acordo e, por lo tanto, pois tamén vamos a votar en contra. Bueno, sí. Bueno, esto último, empezou a intervención dicindo que non era moi seria a exposición de motivos. Pois vai permitir que tampouco é moi serio decir que non vai votar en contra dos acordos de moción porque un parágrafo da exposición de motivos non lle gusta. Pero bueno. Non, varios. Que acusan a un goberno de unha cousa, pois porque poderíamos falar aquí de varios concellos que non están gobernados por o Partido Popular porque os datos tamén son malos. Sí, pero nós curiosamente representamos os veciños de Moraña e estamos no primeiro concello. Efectivamente, por iso non falo... Pero é certo que tamén hai moitos concellos, e estivemos mirando que moitos concellos comentaron poboación semellante a Moraña, a Riz, Cerros, a Cibrao, etc. As Neves, Pollo, baixar a poboación, Ibarro, ¿no? Vamos a ese debate, o debate ese que vostede. Quen nombrou os concellos que non son de Moraña? Vale. Que vostede. Retomo a exposición. Ben, vostede nomeou aquí 5, 6, 7, 8 medidas, cada unha tomouse no seu tempo, como se foran medidas tomadas realmente para parar a sangría demográfica, cousa que sabemos vostede no seu que non foi así. Absolutamente nada, nunca se fixo nada. E é certo que se vostede agora mete todas esas medidas, o plan Madruga, etc., a respecto da loita contra a sangría demográfica, pois certamente non está sendo ben. Non está sendo ben, señor López. 4.200 habitantes, 4.500 hai 10 anos, 2010. Se dixen 2010, se dixen 2011, por certo, que digo usted antes. Entón, igual é que... En 2011, na moción... Sí, pero no gráfico que lle din viña de 2010. Cando o dato, pero eu digo, cando o peor dato foi no ano 2010, por eso que non me parece pouco serio. Sí, pero bueno, vale, a mí tampouco me parece moi serio que vostedes en 2008 fixeran unha moción. Estaba vostede, eu era máis novo, pero seguro que polo PP andaba xa. Non descoñezas. Fixeron vostedes unha moción, sacaron vostedes unha moción, busquen Google, na que lle pedían ao Concello, entonces goberno socialista, pois o mesmo, un pouquinho mesmo que pedimos nós, daquela, en 2008, con 300 habitantes máis que agora. Entón, eu non me entendo porque daquela así, cando tiñamos 300 habitantes máis, e agora non. Eu reitero de novo a nosa man tendida e que por exposición de motivos non sexa e que vayamos ao fondo, veamos o importante e que vostedes por menos teñan en consideración os acordos que nos pedimos aí, que non son cousas de outro mundo, non son cousas irrealizables, en que as presente o BNG para vostedes. Entón, de novo, igual que antes, vou a reiterar, tomar as medidas, según vostede, non son suficientes, temos que tomar máis. Fagamos. E o goberno está traballando para eso tamén, e como
como digo, se acepta calquer proposta que veña de calquer grupo da corporación municipal. Por lo tanto, é a nosa postura e é o noso voto para esta moción. Procedemos a votar. No, é a nosa proposta para esta moción. Xa lle dixen na primeira intervención o que íbamos a facer. Votos a favor, votos en contra, nos aprobamos. Punto número 4. Moción que presenta para debate en pleno para solicitar a incorporación do Concello de Moraña a denominación de orixe en Rías Baixas. Ben, boa noite. Unha moción desde o punto de vista constructivo. Entendemos que se podría encargar que podría ser promoción económica dentro do Concello, neste espacio no ámbito agrario ou agronómico. É dicir, unha exposición de motivos é bastante amplia, por lo que vexo o Partido Popular, a lei do rendimento, e, veñen aí unha serie de cuestións e disposicións e de datos de carácter estadístico e incluso de carácter técnico, e, o que plantexamos, e dado que a nosa situación xeográfica, prácticamente estamos ao lado do Concello de Barro, que está todo dentro da DO, Rías Baixas, Caldas de Reis, está todo o Concello dentro da DO, Rías Baixas, e nos, prácticamente, hai parroquias que teñen características grafolóxicas, climáticas, etc., prácticamente iguais. Entendemos que en Moraña hai determinadas zonas que pode ser que encaixen perfectamente para un cultivo, neste caso, de a viticultura dentro da DO, Rías Baixas. Creemos que é unha oportunidade e creemos que hai que pelexar neste sentido para que podamos entrar dentro da denominación de orixe Rías Baixas. Prácticamente a evolución do cambio climático, a evolución dos viños, a evolución da viticultura, fai que eu creo que teñamos que estar neste momento, cando menos preparados, e ter feito un traballo neste ámbito, no ámbito administrativo, poñémoslo aí. Evidentemente a viticultura de Moraña baixou, pero históricamente dentro das casas hubo viticultura, había viñedo, e a día de hoxe no propio registro vitícola se manteñen en torno a 145 hectáreas, máis ou menos, 145 hectáreas de viñedo, que pode ser un alicerce, un pequeno inicio para implementar outras plantacións e mirar cara ao futuro. Por eso estamos ao goberno, ao goberno municipal a dirixirse tanto ao Consello Regulador da DO Rías Baixas como á propia Consellería Rural para que haxa un diálogo e se elaboren os informes correspondentes ao respecto deste asunto. E nada máis. Ben, vamos a apoiar esta moción, nos parece ben, e xa tomamos estes acordos para comenzar a semana que ven temos cita a San Antonio, que a Consellería de Medio Rural e co Consello Regulador para informarnos de toda a xestión e de todo o procedimento para solicitar para o noso concello. Por lo tanto, a non interrupción, procedemos a votación, votos a favor, aprobación por unanimidade. Sí. Punto quinto, proposta de resolución a moción do Grupo do Bloque Nacionalista Galego sobre o día 8 de marzo. Pois este ano o feminismo galego, baixo lemas en cuidados non hai vida mudando o sistema, derrubando o patriarcado, pon no centro do debate os cuidados en diferentes ámbitos, que a maioría se deixan as mans das mulleres e en moitas ocasións de forma gratuita e a través da precarización.
Dentro do BNG entendemos que lle corresponde ás institucións recoñecer este debate do feminismo e comprometerse a corregir as desigualdades actuais en Galiza. Sabemos que hoxe en día temos unha brecha salarial de máis de 4.000 euros entre homens e mulleres, que tamén se dan as pensións de xubilación en máis de 400 euros, e que existe tamén unha discriminación no traballo do fogar debido ás desigualdades na organización familiar e o escaso avance da corresponsabilidade. Ao que lle podemos sumar tamén os recortes das institucións galega e estatal que derivan por un infrafinanciamento dos servizos públicos, como pode ser o servizo de axuda no fogar. Ademais, é un ámbito que está escasamente investigado e que é evidente que ten un gran impacto no sistema económico e que sería insostible sen esa chega non remunerada que lle regala a vixencia do sistema patriarcal. Polo que entendemos que compre recoñecer o traballo do feminismo galego e contribuir desde esta institución a combater a precarización de servizos e de cuidados e dar visibilidade á contribución dese traballo sobre o sistema económico e social. Entón, por iso, por estes motivos, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción de 3 acordos principais que tenemos aquí, que recoñecer e apoiar as convocatorias do feminismo galego, demandar á Xunta de Galiza a realización de estudos periódicos sobre o valor social e económico do traballo do fogar e do cuidado, e demandar tamén á Xunta de Galicia a asunción dos programas relativos á dependencia para garantir a súa prestación universal en igualdade, sen que iso dependa do Concello de Residencia. E tamén, demandar á Xunta de Galicia e do Goberno Central o incremento da súa dotación orzamentaria. Ben, con respecto ao punto número 2, queríamos facer aí unha aclaración, ou se permite unha pequena modificación para poder apoiar esta moción. Resulta que ao punto número 2 que di demandamos integrales o compromiso con os estatutos periódicos sobre o valor social, económico, traballo, fogar, de cuidado, e bueno, a comenzar por 3 puntos, non? Nós entendemos que por lei, por competencias legales, lle corresponde ao Goberno do Estado, non á Xunta de Galicia. E, de feito, é un acordo moi recente que ten entre a coalición do Goberno ahora mismo do compromiso de facelo nesta legislatura. Por lo tanto, entendemos que sería a Administración Estatal, non a Xunta de Galicia, que non tenga competencia de facelo, vale? Que iso por unha parte. E, por outra parte, no punto número 3, con demandar da Xunta de Galicia a asunción de programas relativos á dependencia para garantir a súa prestación universal en igualdade para todas as persoas usuarias, sin que iso dependa do Concello de Residencia. Non entendo a que se refire, porque nós aquí no Concello non temos ninguna desigualdade con respecto a ningún tipo de usuarios. Son persoas valoradas que están nunha listase e que se lle vai concedendo según o seu grado de valoración. O sea, non hai ningún... A desigualdade fai preferencia ao Concello en sí. O sea, cada Concello ten as súas capacidades económicas diferentes e, por exemplo, os concellos máis pequenos e de interior generalmente teñen unha edad media máis alta. Entón, o que fai que moitas veces teña que suspender esa prestación. Nós temos ahora mismo, esta semana nos incrementaron ainda, non temos lista de espera e non temos a aportación correcta. O que non está aportando correcto, a parte correcta é o Estado, que aporta un 24 de 150 que teña que aportar. Ese tema non temos esos problemas e descoñezo que haxa concellos que, dependendo do concello, non se traten igualdades para os seus usuarios. Pero eu tampouco, nós aquí non nos referimos que se trate de desigualdade ás persoas usuarias, senón a desigualdade entre os concellos en sí. Pero me imagino que iso é por usuarios que tes, a valoración que che dan dos usuarios que tes e che entran, están colgados, che os colgan nunha lista e les vas adxudicando. Non é a desigualdade que valore máis a uns que a outros, non? Non entendo a que se refire e de feito non percibimos ese problema. Sería eses 2 puntos e poderíamos estar a apoiar a moción. No punto número 2, a competencia da Administración Estatal, non da Xunta de Galicia. No primeiro, o segundo punto de mandar... Ese é o segundo. Porque, así o fai, a parte do convenio que ten, do
de acordo que teñen tamén, pois é unha legislación aplicable. O legislativo é o objetivo das disposicións legais da comunidade autónoma. Pero, que? Claro, pero que É que a competencia non a ten a Xunta, ten o Estado. Claro que modifica. Ou que eu teño claro que é do Estado, pero o cumprimento dese artigo o decreto que falamos no primeiro, no 2.1. para o 2.1. Dentro dese punto 2 O 1 sí, perdona, o 0.1, o 0.2 e o 0.3 non. Referente, o sea, o que falades a plena integración no régimen xeral da Seguridade Social das cuidadoras e das traballadoras, entendo, o que se refiere todo este punto número 2. Bueno, pois esa é a competencia do Estado, non é a competencia da Xunta de Galicia. Entendo eu que neses párrafos eu entendo eso. Ou se non se lle pon a administración competente. Pero... E se e logo o competente, porque o mellor o punto número 1 é desa, vale? O terceiro, bueno, fala dunha desigualdade con respecto pois a participación económica que teña cada concello. Sí. Pero hai, por un lado, o sea, hai un tema de que pois habrá concellos que prioricen este servicio e habrá outros que non, que destinen os cartos pois a outras cousas. Eso é un problema de cada un dos gestores dos concellos, non? Digo que a aportación que se fai desde o Estado e desde a Xunta aos usuarios de cada concello é en igualdade. Outra cousa é que pois, se supoña unha cuantía e a persona pois, que encarga de fazer os presupostos non queira destinar a este servicio e destine a outro, pero son problemas da xestión interna da propia administración local. A idea é que a Xunta se faga cargo de toda ese, o sea, dese... Pero que pola lei que teñen na dependencia vamos a somos tres administracións implicadas, a Xunta, o Goberno e os concellos. Claro, pois habría que cambiar a legislación. Habría que cambiar a legislación. Non, pero se claro, non, punto de se quere que transitoriamente mandar de Xunta do Goberno Central, sabemos que están implicadas. Claro, pero parece que estamos manifestando que é unha desigualdade por concellos, eso pois non é o correcto, desde o noso punto de vista, vamos. Si queredes darnos unha volta a este párrafo, está se non, pues bueno... Asunción de programas, non estamos dicindo... Que está falando de mandar a Xunta a asunción de programas, non estamos dicindo que... Claro, pero non só ten que... Despois, a falar ben, porque senón non vai salir un mal. Neste caso, non só é a Xunta, somos todos. Porque senón, despois, te acostumbrar a falar por orden, e o que acaba de falar a Pana é o outro encendo. Porque senón depois é un caos. Bueno. Xa vou dicindo ahora porque queda esa costumbre de... Deixamos así, se queredes, si corresponde, se pode facer por lei, e se non, pues habrá que cambiar a legislación. Procedemos a votación. Votos a favor. Aprobarse con unanimidade. Proposta de resolución do Grupo Popular sobre o programa Contegal. Ben, presentamos esta moción aquí no Concello de Moraña pois para reivindicar a necesidade de que os concellos da provincia de Pontevedra pois se incluyan dentro do programa Contegal da Diputación de Pontevedra. Non é un programa a través de que o Concello de Moraña pois leva solicitando varias axudas con cargo a este programa e pois este ano por primeira vez os concellos quedan fora desta axuda que teñamos da Diputación provincial. No caso do ano pasado, por exemplo, fixe unha pequena valoración de en torno a unhas 10 actuacións, e desta maneira pois o concello non se pode beneficiar deste programa e aparte que, bueno, un pouco a excusa que se plantexaba era que está o programa musical, pero nada ten que ver co Contegal
xa que a través do musical pois, é unha actuación a cada un dos concellos da provincia de Pontevedra e os cachés que se ofertan pois, son moi diferentes. Aquí os concellos teñen que aportar unha parte económica moi importante, falamos en nivel de superar entre os 2.000 e os 3.000 euros, e, por lo tanto, non é un programa que vaya a suplir o Pontegal cando teñamos pois, actuacións para distintas festas e distintos días de conmemoración aquí no noso concello. Por lo tanto, acordo noso instar a Diputación de Pontevedra pois, que modifique estas bases e que deixe os concellos, como se está facendo hasta ahora, poder ser solicitantes pois, destas axudas e destas actuacións de grupos e artistas que estaban con cargo a este programa. Ben, o Grupo Municipal do BNG vai votar en contra desta moción do Partido Popular. Teño un argumentario ben amplo, tampouco vou a trasladar todo. Tampouco vou entrar nas cuestións de forma da moción, porque non está o señor Ceda, que é o asinante da moción. Non sei se tardou 6 días léndoa ou ya puxeron máis tarde para asinala, porque ven con dúas datas diferentes, 22 de febreiro e firmouna o 28 de febreiro. O que vamos a anular a partir de agora vai ser esta firma que aparece en pantalla, eso vai ser anular. Todos sabedes que o panel de firma dos PDFs é este de aquí, que é este. De acordo? Isto vai ser anular, porque distorsiona moitas veces o... Claro, pasa que ás veces os propios programas... Sí, pero a partir do año que non veña a mí dan igual, vale? Non ten que ir nombre ni nada. Ten que estar o panel, que é o que dá legalidade ao documento, de acordo? Claro. Quitamos isto. Ben, e o que denota esta moción do Partido Popular son dúas cousas. A primeira, pois que os diputados e diputadas do Grupo Provincial do Partido Popular pois que non están a facer o seu traballo. Entón pretenden que o seu traballo o fagan pois, nas distintas localidades o Partido Popular. E por outro lado, porque evidentemente esta moción xa foi debatida no pleno da Diputación de Pontevedra, xa foi rexeitada en xaneiro. Entón, siguen aí a requer facendo ese tipo de oposición. Non sei, pretenden que desde a Diputación se faga a oposición desde os concellos, non sei. E ben, que veña o Partido Popular criticando un plan que se modifica intentando corrixir determinadas cuestións, precisamente o Partido Popular, ese partido que gobernou a Diputación durante anos, repartindo axudas culturais e de outros de todo tipo, sin ningún tipo de transparencia e absolutamente de modo caciquil, pois un pouco é de coña. E tampouco é certo que vai haber recortes, ao revés, a partida aumentouse 870.000 euros e desde logo os concellos teñen a disposición a liña 2 para solicitar este tipo de actividades culturais e os grupos tampouco se van a ver reducidos nin van a ver perxudicados a través deste plan. Entón, nos, evidentemente, entendemos que na Diputación, no goberno da Diputación, se están facendo os deberes, se están facendo as cousas ben, podránse correxir cousas, pero evidentemente non estamos por a labor de participar da política do Partido Popular neste sentido destructiva. Desde o noso punto de vista non estamos facendo ninguna política destructiva, así acabou a súa intervención, e dende logo non estou facendo ningún traballo que lle corresponda á Diputación nin aos diputados provinciales de calquer partido político. Esta moción se está defendendo e se trae ao pleno municipal porque lle afecta directamente ao Concello de Moraña, lle afecta aos veciños de Moraña, lle afecta ao presuposto do Concello de Moraña. Por iso se debate aquí, neste sitio, que é o seu lugar tamén no Concello de Moraña. Foran algunhas cousas que non lle corresponderan ao Concello de Moraña, pois estaría ben parte da súa intervención, pero non é o caso, porque as actuacións vaise privar delas o Concello de Moraña, iso quere dicir que se van privar delas os veciños de Moraña. Como lle dixen, 10 actuacións no ano pasado, o conseguinte importe que corresponde tamén que é importante para o noso Concello e para o noso municipio. Por lo tanto, pois, vamos a proceder á votación, que ten que máis.
Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase por maioría con 5 votos a favor do Partido Popular e 3 votos en contra do Bloque Nacionalista Galego. E proposta de resolución da moción do Grupo Popular sobre a devolución do IVE. Bueno, pois esta tamén é outra das mocións que tamén afecta ao Concello de Moraña e xa se veu nos presupostos tamén que este ano desde o Goberno do Estado nos reportaron ao noso Concello e, polo tanto, pois estamos de acordo en solicitar esa devolución e abonar esa débeda pendente que o Goberno ten coa nosa comunidade autónoma, que tamén nos repercute nos nosos veciños, nos nosos servicios e nas nosas inversiones tamén. Por lo tanto, pois, bueno, temos aquí a exposición de motivos que desde agosto do ano 2018 que o presidente da Xunta se reúne co Goberno Central para reclamar estes cartos. En principio había un compromiso, unha intención de facer esa devolución. Co paso do tempo o Goberno xa se nega a devolver eses cartos que lle corresponden a todos os galegos e a todas as galegas, cartos que o Goberno xa recaudou e que ten nas súas arcas e que forman parte da súa economía e que os galegos pois non recibiron ningún solo euro desta débeda que ten pendiente o Goberno. Por lo tanto, pois facemos esa proposta de acordos que declarar o apoio deste Concello a reivindicación da Xunta Galicia ante o Goberno de España para que ingresas cuantías do IVE non liquidadas correspondentes ao exercicio 2017 como consecuencia da implantación do sistema de información inmediata. O punto número 2, que declara o apoio deste Concello a reivindicación da Xunta Galicia ante o Goberno de España dunha convocatoria urxente do Consello de Política Fiscal e Financiera, un orden do día que inclúa un punto específico para abordar a aprobación a Galicia dos incentivos polo seu bo desempeño fiscal nos anos 17 e 18 e dar traslado destes acordos ao Goberno de España, a Xunta de Galicia e os grupos parlamentarios do Congreso dos Diputados e do Parlamento de Galicia. Ben, se me permite tamén unha cuestión de forma da moción, é curiosísimo, se eu veo esta moción así, parece mesmo que a presentou a Xunta de Galicia en vez do Partido Popular. Agochamos aí o logotipo do Popular e utilizamos incluso a mesma letra, a tipoloxía que utiliza a Xunta de Galicia, mezclando e intentando xa confundir todo. Pero, bueno, creo que xa a Xunta Electoral xa tomou medidas en algún aspecto destes. Ben, ao respecto da moción, pois hai cuestións que nós estamos de acordo, que é curioso, que o Partido Popular, e hai outros que radicalmente estamos non coincidimos. En todo caso, eu creo que esta é unha moción, diría, da hipocresía do Partido Popular, porque, desde logo, toda esta reforma que ela plantexou foi, precisamente, o goberno do señor Rajoy, un señor do Partido Popular. Mentre estaba de ministro, o famoso señor Montoro, tamén do Partido Popular, non? Entón, desde logo, que veña agora o Partido Popular, mentres gobernaba o Partido Popular en Madrid, estábamos caladiños e asentíamos que todo estaba perfecto, e agora vimos como gobernan outros, vimos a demandar este tipo de cuestións. Vostedes parece que agora están nese sentido de España nos roba, tanto que critican vostede aos cataláns, parece que agora están nesa dinámica tamén de España nos roba. Antes non o decían cando estaba o señor Rajoy, a pesar de que o Partido Popular está condenado tamén por corrupción e nos roubou bastante neste país. Ben, agora parece que vostedes están virados a ser nacionalistas galegos. E nós coincidimos precisamente que hai un financiamento injusto con o noso país. E iso levámosle dicindo moitísimos anos desde o BNG. E agora vostedes acórdanse que, efectivamente, esta fórmula que se utilizou, que montou, este pifostio que montou o señor Montoro, precisamente é injusto con o noso país. Pois nós plantexamos, nese sentido, que se o Partido Popular ten a ben, poderemos modificar ou enmendar a moción e entón poderíamos votar a favor, no sentido de instar a Xunta de Galicia a iniciar no menor prazo a vía xudicial en reclamación das cantidades adevedadas por parte do Goberno Central e
E o segundo punto, demandar a derrogación da normativa sobre estabilidade financeira, así como da reforma constitucional de 2011 que a sustenta, que afoga a capacidade investidora de mellora de servicios públicos da administración galega e dos concellos, así como da inmediata negociación dun modelo de relación económica que corrixa o infrafinanciamento dos servicios públicos galegos, nomeadamente a sanidade. É dicir, unha cuestión que levamos plantexado sempre o financiamento é injusto para o noso país e agora o Partido Popular acórdase e acorde que desto de famoso slogan de España nos roba. Nese sentido, se vostedes aceptan a emenda, votaremos a favor e se non, pois vamos a estar. Ben, cada un ten que asumir a súa responsabilidade no momento que ten a responsabilidade. Usted dice que é do señor Montoro, do señor Rajoy, porque, bueno, o señor Montoro e o señor Rajoy levarán as culpas contra o goberno e cando non goberno, como viña atrás tamén. Pero eso xa estamos acostumbrados tamén. E, por certo, claro, que a nos coñecen como Galicia, vale? Por eso non nos escondemos desa palabra tampouco, vale? Que hai tanta gracia ocultar ese logo. Por lo tanto, cada un ten que asumir a súa responsabilidade. E se tan malas eran as leis do señor Montoro e do señor Rajoy, pois tuveron tempo suficiente para derogalas e poñer as leis que lle gustan aos que están gobernando agora e que están as cousas según eles mellor do que se facían antes, non? Pero non foi o caso, xa levan un tempo aí, xa levan casi 2 anos, tuveron tempo de sobra para modificar todas as leis que eran tan malas cando non gobernaban e, sin embargo, cando gobernan siguen con elas, non? Eso algo quere decir. E respecto ás emendas que está plantexando, eu a primeira emenda podo aceptar, pero a segunda que estamos falando de cousas totalmente distintas, para eso traemos que unha opción nova ao pleno e se debatirá aquí sobre outro tema que é totalmente independiente, como é a financiación, totalmente independiente a reclamar a débeda que temos ahora mismo co goberno do Estado, como é a Comunidade. Por lo tanto, se queren poñer a primeira emenda, poñémola, pero a segunda non cabe nesta moción, non a vamos a aceptar. Evidentemente plantexamos as dúas, pero a cuestión de fondo está clarísimamente o financiamento. É outro debate totalmente distinto que estamos batendo. É moi distinto, son cousas moi distintas. É o mínimo. Por lo tanto, vamos a proceder a votar. Nada, simplemente un comentario, se vostede pretende que eu vaya a defender ao goberno central agora, pois... No, eu non estou defendendo nin ao central, nin ao foi o Partido autonómico, eu Popular estou defendendo aos veciños que aquí. implementou todas estas cuestións e agora, e daquela, Porque non pasaba nada. non sei se se dá conta de que estes cartos repercuten nos veciños todos No, os galegos e todas as galegas. por eso- Eu que estou defendendo aquí, Nos eu non estou defendendo defendemos ningún goberno, un financiamento diferente que sea xusto con Pero, todos os vecinos xa de lle Moraña e non que pero sea eso- injusto como plantexa o Partido Popular e como plantexa o Partido No, Socialista. eso- Porque Empezamos mal xa coa grabación, empezamos fatal. Eso Ese é- micrófono que está apagado, solamente vai estar encendido o que fala. no, pero dixachen que Sí, non va a neste, apagar. pero digo que non acostumbremos xa por Pero o cosas. outro día explicounos que non va a Sí, apagar. sí, pero digo que nos vayamos acostumbrando, é dicir, os próximos... Pero isto é inevitable. No, xa, pero despois o micrófono vai pasar, Pero- quero que lo faga. Terás que estar Ainda que preparado fales non para vai. no ter No, dixeiro, no, no, isto no. vai ser No, inevitable. entonces, No, que ten que Tens que preparar explicar. os momentos. No, burritos, no. Termina de falar ela, desconectas ti e falas. Claro. Eso non é posible. Señora alcaldesa, remato de Non digo para que os vais que eu, acostumbrados. desde logo Porque entendemos senón... que o Partido Popular e o Partido Socialista obedecen desde logo a intereses e as súas direccións de Madrid, que é o que decida nada. E desde logo o BNG non. Pero ahora mismo ustedes tamén forman parte, non? Dese desacordo e algún poder Desacordo que- algún poder podrán Nos formamos si non parte- tenemos que esperar nos que o formamos goberno o bloque parte nacionalista galego, non? dun acordo precisamente mirando por os intereses da nosa terra e do noso A ver, país, que non remata. formamos parte de nada. Muy bien, pues, E cando formamos parte, para evidentemente rematar- formamos parte e asumimos as nosas cousas. Falaremos tamén disso. Para rematar, as dúas emendas non se aceptan porque unha non ten nada que ver co tema que estamos debatindo e entón procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Apróbase por maioría 5 votos do Partido Popular e 3 abstencións do Bloque Nacionalista Galego. Vale, hai unha serie de robos e preguntas que vou a proceder. Perdón. Dase conta do período medio de pago para o cuarto trimestre de 2019 de 11,24 días, vale?
os decretos da alcaldía do período de 1 de decembro de 2019 ao 31 de decembro. Tedes todos aí na plataforma alguna pregunta ou cousa, ¿no? E dase conta a documentación do plan Concellos de Obras e Servicios 2020. Liña 3, empregos, solicitó unha solución por importe de 106.771,55 euros para o proceso de observación e funcionamento de esos servicios, e a concesión desta solicitude que xa recibimos, que a concesión de unha subvención por importe de 106.771,55 euros para ese proxecto de conservación e funcionamento de servicios, vale? Hai unha serie de preguntas que paso a responder. Pregunta, por que se quitaron os asientos do salón de actos e onde se ubicaron? Ben, desde o goberno, pois, unha reubicación de varias actividades dentro da Casa da Cultura, a nova instalación que se puso en marcha como centro de multiusos, por lo tanto, ese salón está destinado a outra actividade que consideramos que non teñan eses sillóns que estaban no salón de actos e se levaron pois como un residuo para o tratamento. Contesto todas? Alguna? Si pode aclararnos a que actividades está dedicado o salón. Ao ensaio da banda de música no Valle da Moralla. Segunda pregunta. Vais a reclamar a restitución dos traballos á empresa que executou aglomerados no centro multiusos dado que se está a desfacer? Bueno, aí cando se fixo debido a climatoloxía uns baches que xa esperamos, se esperou a empresa aos días que estuvera o tempo máis seco e xa están reparados. Solicitouse o doble quitamento da Deputación de Pontevedra xunto ao terrapén executado en Barro a 1000. Sí, ese mismo día que o diputado visitou a obra, xa se lle solicitou ali. E en que situación se atopa a obra do plan de decorrencia da Deputación e que xestións ou contactos mantivo o Goberno Municipal derivados dos problemas coa empresa contratista? Bueno, pois, despois dos problemas que hubo ca empresa contratista, se volveu a sacar a concurso de novo a contratación desta obra e a día de hoxe xa está firmado, os TAPIs aí, non? Rematouse xa o prazo, as empresas se presentaron, xa se fixeron a apertura de sobres e se está co trámite da adxudicación. Vale? Ben, nos falaremos unha valoración das respostas que acaban de decir, sobre todo o tema dos asientos do Salón de Actos da Casa de Cultura, pero quería plantear tres cuestións que son de actualidade e que teño que plantearlos. A primeira, máis que unha pregunta, é unha cuestión de rogo, se ten moito que ver co tema do asfalto que acabamos de falar nestas preguntas xunto ao centro multiusos, que é que se fixo como unha especie de badén ou longo, non sei, e nós entendemos que ali se debería colocar un paso de peóns e desde logo que debería prohibirse o aparcamento a ambos lados, porque se está provocando unha situación, primeiro, que os coches están aparcando encima da villarrúa do anaco que se fixo novo, onde están, digamos, os contenedores de lixo. E dase a situación de que aparcan dun lado e do outro e a veces casi ni se pasa nunha sola dirección. Entón, eu creo que hai que tomar, nos creemos que se deben tomar medidas nese punto, pero de inmediatez. Aí se vai a echar un pouco o asfalto no marxen dereito, vale, coa liña da acera que se fixo, se vai a pintar ese paso de peóns e se vai a señalizar a zona que vai quedar na apartamento. Xa, pero xusto onde está, digamos, as escaleras aí non se capaz de aparcar. Xa, claro, pero aí deberíase xa señalizar de non aparcar dun lado e do outro. Esta arquitecta co proxecto ese, e o aparcamento está retirado para atrás. Porque se están provocando situacións, se amplía un pouco o vial para poder que os coches aparcan de calquera xeito e eu creo que hai que poñer orden a este tipo de cosas. E a segunda cuestión, eu entendo que a alcaldesa, xa que moito di que nos informa das cousas que está disposta, sempre informarnos, levamos escoitado do grupo de emerxencia supramunicipal e todo o canto sabe este grupo municipal é pola prensa, porque desde logo o equipo do goberno non se dignou a chamarnos ni a decirnos a esta posibilidade, vamos a plantear isto ou nesta situación. Entón, nós queremos ter
toda a información, queremos saber que planteamento ten o Goberno para a ubicación do grupo de emerxencia supramunicipal, cando nos vai a costar, se temos os informes técnicos, se podemos contratar, todas estas cuestións, bueno, toda a información que poden plantear. En cuanto esa información se xa remitida, vou ter unha reunión con toda a corporación para informar de toda o convenio, os costes, a ubicación, a contratación, todo. Pero non temos ahora mismo todavía nada remitido. Pero entonces vostede que manda unha proposta sin ter absolutamente sin coñecer No, nada, sin no. coñecer se o Concello de Moraña pode asumir eso, se o Concello de Moraña donde o vamos a ubicar, o sea, vostede fai unha proposta maleiro, No, ou foi unha imposición? aquí non hai imposición. Porque non hai que a veces dar tu fillo así, a sensación de tu fillo político, non? Del señor Rueda, decir, eu escoitaba unhas declaracións súas que me extrañaron, porque eran nos medios de comunicación, usted decía, ningún concello pode renunciar a un GES. Entón a pregunta é, como é que Valga renunciou? Que é do Partido Popular. Pregúntele ao alcalde de Valga. Claro, pero é do Partido Popular. Usted é dirixente do Partido Popular. Como pero usted que da faz igual, unha cuestión que hai xente do que Partido nos Popular choca. que pensa de unha maneira, como hai xente do Bloque Nacionalista Galego que pensa de unha maneira Claro, e outro que pensa pensamos para isto dos alicionados. Pero non nos alicionan, sabes? Nos Entonces, adoctrinan como desde non nos pequenos. alicionan, temos unha independencia de expresión que nos vale. Entonces, vos, si estades preocupados por que o alcalde de Valga non quere o GES, o mellor é que lle preguntedes a él. E dende logo, eu fai xa como 2 anos, teño que ver na senda porque anoto todas as listas que fago, que xa lle reclamaba o vicepresidente un GES para o Concello de Moraña, porque Moraña tiña zona de sombra, e recordo que vostedes o levaron tamén ao Parlamento de Galicia e a un pleno aquí tamén na preparación. Por lo tanto, non sei que se extraña tanto de que falábamos non... dun GES, non falábamos. Deixen terminarme Sí. a miña intervención e así podemos falar un e outro. Por lo tanto, non sei por que se extraña tanto despois de Cenda que veña un grupo de emerxencia supramunicipal para Moraña. Nos o GES xa temos. Ahora mesmo xa estamos dentro dun GES. O temos na estrada, vale? Estamos dentro dun GES. Pero a miña prioridade é que estuviera aquí no Concello de Moraña para que os tempos se acortaran e que as emergencias se atenderan moi rápido do que se estaban atendendo, vale? O coste económico, pois eu tamén falei co alcalde de Valga, que me interesaba o coste económico, a mí os meus problemas non me interesan, e coa Xunta de Galicia e coa mesa de seguimento dos GES e a aportación por a parte do Concello, pois ronda entre os 21 e 25.000 euros, que pois que a aportación do Concello son un 7,5% do coste do GES, vale? Totalmente asumible por o Concello de Moraña, porque para mí é un servicio prioritario para o Goberno, que esta hora é un servicio prioritario, por lo tanto, sacaremos de onde teñamos para poder manter ese servicio. E non lle podo dar moito máis detalle, porque non temos a documentación todavía do convenio que se está tramitando na Xunta de Diputación e na mesa de seguimento, e logo, cando teñamos, de feito, vai a ir a un pleno e se vai a explicar con todo detalle todo. Vale? Sí, correcto, simplemente decirle que non pode poner nas minhas palabras que porque eu me extrañe de que vostede defenda un GES, non, eu non dixen tal cousa. Eu só dixen que me extrañou que vostede nos medios de comunicación dixera ningún concello pode renunciar. Eu digo, sí. Igual eu digo. E vostede non diría? Eu digo, pois nós entendemos que efectivamente todos os servicios que veñan para Moraña, pero vostede non diría isto tamén? No, a mí o que me extraña é que renuncie o concello. Pero cantos concellos en toda Galicia renunciaron? Cantos? De todos os que están implantados. Descoñezo eso, solo coñezo de Valga estes días polo... Solo foi, vale, pero eu digo, solo foi Valga. Bueno, pois, eu tengo un problema. O de cada non está claro, se renunció no, pero eso tamén non vou a decir ese día, todo como foi, porque eu mantiven conversacións co alcalde de Caldas, o alcalde de Caldas me chamou. E tamén vou a falar desas conversacións e tamén vou a decir o que me dixo a mí o alcalde de Caldas e que non pode negar. Por lo tanto, nós non estábamos dentro dese territorio. E é certo que en canto supe deso, pois chamei para ter unha reunión e solicitar o Moraña, pero non estábamos dentro dese territorio. Bueno, se os concellos que están dentro dese territorio non o queren por os seus motivos tamén, vale? Non porque o GES non sea algo para o concello. Pois, dende logo, o Concello de Moraña tiña zonas de sombra e non podo permitir
que siga tendo as zonas de sombra se teña esa posibilidade de ter un GES no noso Pero concello. entonces a Xunta de Galicia e o señor vicepresidente da Xunta de Galicia, vostede tratou mal e o Concello de Moraña tratou mal. Porque se vostede xa lle plantexou, porque tuvemos que esperar a que renunciara a Valga para o GES para que nos pudera ubicar un GES en Moraña. Claro, pero, que esa é no, a cuestión. Sabe o que pasa? Que cando un se enrosca en temas políticos, só sabe falar de temas políticos. E sabe vostede moi ben que se estaba reformando os plans de emerxencias na provincia de Pontevedra e en toda Galicia. Sabe vostede moi ben. E que se estaban estudiando as zonas de sombra e posibles ubicacións de implementos de GES na provincia de Pontevedra. Tamén o sabe vostede. O sea, non veña a decir aquí agora que si, claro, que pasa? Cando chega unha cousa, pois sempre hai algo que decir, sempre hai algo negativo que ver, e sempre hai algo... No, é que é verdad, hombre, que seguimos así, damos, hasta que, hombre, que nos trata... Pero quen dixo que nos trata mal aquí? Estamos planteando unha cuestión, unhas preguntas, e si afirmamos que algo de tu fillo político hai, nada máis. Pois siga vostede, con ese tu fillo político, eu teño GES para Moraña, vostede sigue con tu fillo político, que é innegable para vostede, que é innegable. Siguiente pregunta. Siguiente pregunta e última pregunta. Levamos non sei cantos meses xa de mandato. O día 4 de xullo de 2019 esta corporación decidiu, basicamente co apoio do Partido Popular, que a periodicidade dos plenos iban a ser cada 2 meses, os ordinarios, e a día de hoxe só tuvemos unha sesión ordinaria que foi o día 3 de outubro de 2019. Entonces, queremos saber por que se está producindo esta situación e por que o propio goberno pois, está incumplindo este acordo plenario da periodicidade dos plenos. Porque hasta de hoxe era extraordinario. Digo que desde esa tuvemos, no ano 2019, desde julio, ¿no? Falamos desde julio. No, desde aquí. Este foi No, esta convocatoria... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... No, hubo 7 plenos. E por que este non contamos? Vale, o do ordinario é pequeno. A razón é que hai unhas fechas establecidas. Pasa que moitas veces xogamos os plenos de outra maneira, non? Dependendo dos asuntos, Xa, pero... Este pleno estaba por fazer en febrero, que consta. Pero, a ver, se hai un acordo, nos daquela plantexaramos facer alguna modificación, ou o Partido Popular non nos quixo atender, entendemos que se debería, cando menos, pois, apoyarnos ao acordo plenario que existe, 2 meses. Ademais, este mes non tuvemos comisións, non sei se hai Porque non hai licencias, se hai 28 de julio, ordinaria. 27 de setembro, ordinaria. Sí, pues eso podrá ser. Tocaría logo en noviembre, verdad? 5 de novembro foi extraordinario. Sí, tocaría en noviembre. O de novembro este aquí. O 3 de outubro, ordinario. Pero creo que non se podía resultar extraordinario. Claro, en decembro, extraordinario, e desde aí... O ordinario extraordinario pode ir a veces, porque se non coincide xusto co día exacto, pone extraordinario. Desde o 23 de decembro non houve máis sesión. Como? Desde o 23 de decembro houve unha sesión extraordinaria, non houve máis plenos. Porque eso tamén se porque hubo 5 de noviembre e logo o 20 de diciembre adelantouse ao de xaneiro. Pero eso o propio goberno, señora alcaldesa, e o goberno na pantalla xa. Si non tenemos que salir como Partido Popular de Ponte Caldelas e outros compañeros de outras localidades a protestar. O Partido Popular de Ponte Caldelas... A ver, se está facendo un pouco en función tamén dos temas que teñamos. Por convocar un pleno para aprobar un acta, pois, con todos os mis respetos para a democracia, para a transparencia, que está ben tamén. Pero tamén aproveitamos, isto tamén é un gasto, que se convoca un pleno para un acta, pois para un acta, non. Pero para un descontido, sí. Pero as comisións, pois hai temas... Comisións non hai nada, se non se hubieran convocado. Comunicación de obras, etc. Comisións non tenemos, se non se hubieran convocado. E non había nada de obras? Pois non sei se pasaron alguna de obras, tenemos aí. Sí, pero a de obras dáse por informativo, hombre, non que son informativas. Xa, pero dáse por informativa, que son comunicacións previas. Non hai que informarlas, non. É informativo para vos nada máis.
As licencias de obra mayor, No, non hai que informar as nada. comunicacións previas. Isto era se for xe da as rodada. licencias apróbanse. Vamos por decreto da garantía. Informan. Entonces, cando se dá a comisión de organismo, dáse conta delas. Non se Informa. aproba. Se for xunto goberno, pero conta.